Sí, hola. Uf.
Bueno, comenzamos. O compañeiro do Partido Popular dice que falta que non se vai a incorporar a compañeira Ángela, co cal comenzamos. Boa tarde a todas e a todos. Saudar tamén as persoas que nos siguen dende as súas casas a través de internet. Benvidas a este primeiro pleno que presido como alcaldesa. Espero dirixir estas sesións plenarias de tal xeito que este sexa un espazo no que a veciñanza poida ver que existen discrepancias, pero que se pode ter e dar un ambiente de debate dentro da cordialidade, o respeto e a boa convivencia. Pasamos aos asuntos da convocatoria. No apartado A de parte resolutiva, no punto 1, temos a aprobación de actas das sesións anteriores. Temos 4 actas para aprobar. A primeira é a do pleno o expediente 2021/1 e a convocatoria extraordinaria aprobación inicial da RPT do Concello. Asistían todos os concelleiros, salvo Ana Cristina Pérez Cabaleiro, que non existía. Algo que comentar a acta? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? A segunda acta para aprobar é a do pleno 2021/3. Asistían a esta sesión extraordinaria de aprobación definitiva do orzamento municipal para o exercicio 2021 todos os concelleiros, salvo Ana Cristina Pérez Cabaleiro. Algo que decir a acta? Eu sí que teño unha apreciación. Na páxina 6 desta acta, na miña intervención, pon señora Tourón González e señora Tourón Domínguez. Se non hai nada máis que obxectar, votamos votos a favor, votos en contra, abstención. A seguinte acta é a do pleno 2021/4, sesión extraordinaria, solicitude de pleno extraordinaria ao beiro do artículo 46.2.a da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local. Asistían todas as persoas concelleiras, excepto Ana Cristina Pérez Cabaleiro. Algunha obxección, algo que... Santi? Hola, boas tardes a todos os veciños que nos están vendo en directo e tamén que o fagan despois da sesión plenaria e a todos os compañeros da Corporación Municipal. Quería, en primeiro lugar, facer unha apreciación. Este grupo solicita que o titular da convocatoria, onde pon motivo, que poña a solicitude do Grupo Popular de pleno extraordinario ao beiro do artigo 46.2a da Lei Reguladora de Bases do Réxime Local. É dicir, que se lle engada a solicitude do Grupo Popular, que foi quen solicitou este pleno extraordinario. E despois, na páxina 8, se non me equivoco, si é na 8, os números son tan pequenos, na páxina 8, onde empeza o último parágrafo, din que o oral agora lle afecta diferir, non é afecta, é acepta. Din que a oral agora lle afecta diferir os recibos en diferentes anos. Nada máis. Santi, vamos. Eu tamén teño unha apreciación que é a mesma que antes. Na páxina 10 tamén pon Tourón González e Tourón Domínguez. Se non hai ningunha apreciación máis, votos a favor. Abstencións. E a última acta que traemos a aprobar hoxe é a do pleno 2021/5, sesión ordinaria do 29 de abril de 2021, a cal asistiron todos os concelleiros, salvo Ángela Valcárcel Bernárdez. Algunha cousa que comentar? Non?
Álex. Ola, boas tardes a todos. Sí, na páxina 45, ao principio de todo, na segunda liña, falo de que, en particular, a Silvia e a María, que pon a presidenta local, debería ser a presidenta e vocal. Nada máis. Pasamos ao segundo punto da orde do día, o expediente 385/2019, a adxudicación do contrato de servizo para a prestación de servizo de axuda no fogar, SAF. Defenderá o tema Gela Ledo, concelleira de Servizos Sociais. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Bueno, traemos aquí a este pleno la adjudicación del contrato de servicio de axuda no fogar. Decir que despois de meses de tramitación, este proceso de licitación por fin llega a su fin. Se siguieron todos los pasos indicados por la ley. En la comisión informativa, el Partido Popular solicitaba un informe a Secretaría, informe que ya fue sumado al expediente. Y nada, que esperamos que eso sea para un voto a favor. Este contrato es el de más cuantía que tiene nuestro concello en este momento, ya que casi asciende a los 3 millones de euros. Veníamos de unos precios muy desfasados y la licitación del servicio se hacía imprescindible. Como ya es público, a esta licitación se presentaron 8 empresas, resultando ganadora la empresa Sociser Galicia, la misma que venía prestando el servicio en nuestro concello hasta ahora. Con este contrato se garantiza el servicio elemental de todos los usuarios, tanto presentes como futuros, y también se le da garantía y estabilidad a las trabajadoras de esta empresa, que en su mayoría son vecinas de nuestro concello. Y nada, nos parece importante que se apruebe ya el contrato y así pues poder empezar a arrancar esta nueva etapa ya con el servicio con garantías y de una forma más estable. Nada más. Partido Popular. Moi boas noites a todos os compañeiros da corporación e tamén os veciños e veciñas que nos seguen de forma telemática. Hoxe este punto 2 que se trae a pleno é moi importante, probablemente un dos máis importantes e decisivos na área de asuntos sociais deste mandato, a adxudicación do contrato para a prestación do servizo de axuda no fogar, tamén coñecido como SAF, que ten un orzamento de casi 2 millóns de euros, exactamente 1.964.171,76. Como todos somos coñecedores, o SAF é un servizo básico que presta atención a persoas valoradas como dependentes no propio domicilio para facilitar o desenvolvemento e ofrece unha serie de atencións preventivas, educativas e tamén rehabilitadoras. Centrándonos no que é a adxudicación do contrato, sinalar que este punto consta de numerosos e extensos informes sobre os cales este grupo vai facer unha serie de puntualizacións. En primeiro lugar, unha vez máis, os plegos de contrato non foron redactados polos traballadores e traballadoras municipais, neste caso concreto polos servizos sociais municipais, senón que se contrata unha empresa externa para elaborales. É sorprendente que privaticen e externalicen a redacción dos pliegos co elevadísimo custe que isto supón para o concello, en vez de confiar no excepcional traballo das empregadas municipais para leválos a cabo. Os que tanto falan da defensa do público, e digo falan porque falan con palabras e non o expresan en feitos, para este tipo de traballo sempre privatizan cando son as empregadas municipais as que diariamente se encargan de atender e, sobre todo, de xestionar este e moitos outros servicios.
En segundo lugar, e seguindo o anterior punto, as traballadoras municipais de servicios sociais, as que non lle encargan facer o pliego, como destaquei anteriormente, si lle piden a opinión, a valoración con arranxos, criterios e a ponderación establecidos no pliego. E así o destaca o informe de Secretaría na súa páxina 4, no que sinala concretamente o contido dos sobres remitidos ás técnicas municipais de servicios sociais para a súa valoración con arranxo aos criterios e a ponderación establecidas no prego. É dicir, non as facedes partícipes de todo o que é o proxecto, pero logo si lle pedides a súa opinión, tendo que ler todos os pliegos dunha empresa externa e interpretalos para así logo poder trasladarvos a súa valoración. En terceiro lugar, unha puntualización que consideramos moi importante é que na mesa de contratación non estivo ningunha persoa dos servicios municipais do Concello e ao fío do anterior. Tamén nos chamou un pouco a atención que a concelleira delegada de área non sexa parte do proceso de contratación, ou así o destaca o proxecto. Como xa recalcamos no anterior pleno no que se truxo a moción sobre o SAF, todos os anos este Concello renuncia horas do Servicio de Axuda ao Fogar. O SAF funciona a través da Lei de Dependencia, é dicir, que a Xunta destina unha serie de horas a este Concello que non se utilizan, provocando que un usuario permaneza na lista de espera ou asumindo o custe total do servicio. Esperamos que isto sexa un punto de inflexión, como dixo antes Gela, de comezar e trasladar así dunha vez e arrancar así este servicio, que este Concello non siga renunciando a horas dun servicio básico e, sobre todo, primordial para moitas familias salcedenses. É importante, na cláusula 10 deste proxecto, obrigas do Concello no apartado E, fálase concretamente de obrigación de aboar o importe dos servizos prestados na forma establecida do prego de condicións administrativas. E recalco, debería facerse en tempo e forma. Non olvidemos que Socicer, a empresa que prestou os servicios no ano 2020, estivo de abril a decembro de 2020 no peor momento da pandemia mundial na que todavía estamos inmersos en cobrar polo traballo levado a cabo. Cando vos recibides ese diñeiro, primeiro por parte da Xunta, e os usuarios tamén pagan a súa parte. Finalmente, amparándonos no informe que recibimos por parte da secretaria municipal que lle solicitou este grupo, dado que só se nos aportou o informe inicial con data de outubro de 2020, e debido a que este informe, recalco, foi favorable por parte da secretaria municipal, este grupo rigurosamente, debido a que ela confirma que o proceso foi correcto, vai votar a favor da adxudicación desta contratación. Gela, non sei se queres comentar algo. Sí, en cuanto a los pliegos, ya se trajeron a pleno y fueron debatidos, y ya se dijo que, por supuesto, se tuvo en cuenta la opinión de las trabajadoras sociales para elaborarlos, aunque no lo elaboraran ellas, porque sí es cierto que la carga de trabajo que tienen ya es suficiente y era un contrato muy importante, la cuantía era muy importante. Las trabajadoras sociales, una de ellas estuvo en la mesa, hay un error en el acta, pero sí está claro que estuvo en la mesa y que participó. Eso por un lado está claro. Y después el informe que dices que no se tuvieron en cuenta para los pliegos, pero después, en cambio, se le pide un informe, por supuesto. Por supuesto, porque su opinión y su valoración es la que teníamos que tener en cuenta. No era ni de políticos ni de ninguna persona, ni yo como responsable del área, ni nada. Creo y entiendo, y eso sí que lo tenemos claro todo el equipo de gobierno, que quien tenía que ver esas diferencias y quién mejor nos podía prestar el servicio, nadie mejor que las trabajadoras sociales. Y por último, en cuanto al rechazo de las horas, eso ya es siempre lo mismo, siempre estamos con lo mismo. La Xunta paga desde el 2009 el mismo precio por hora. Aquí estamos subiendo el precio de las horas a 17 euros y pico. Si para el Concello suponía un gasto muy grande, lo tengo por aquí,
con IVA 17,37. Si ya suponía un gasto importante para el concello asumir la diferencia que había, a partir de que este contrato se lleve a cabo, nos va a suponer mucho más. Entonces, lo único que pedimos como concello es que sí, nos parece muy importante el discurso de que es muy importante el servicio de ayuda en el hogar, que para que nuestros mayores sigan estando en su entorno, que es básico y elemental, nosotros así lo consideramos, que la Xunta tiene que darse cuenta que no puede seguir pagando al mismo precio las horas, porque no es Salceda el único concello que rechaza. La mayoría de los concellos, incluso muchos del PP, también lo rechazan, porque es inviable. No podemos asumir algo que nos cuesta a nosotros, porque la Xunta darnos horas nos da, pero subir ni un euro el precio no lo subió. Entonces, pues nada más, en el momento que la Xunta pues ajuste los precios, los actualice y los ponga a un precio razonable, por supuesto, nosotros encantadísimos de darle a cuantas más personas mejor ese servicio. Movemento Salceda. Ben, boa tarde a todos e a todas e os que nos siguen pacientemente, aínda que a tarde non está moito para seguirnos, seguro que teñen mellores cousas que facer. En todo caso, xe traemos puntos importantes como do SAF, un contrato importantísimo que, ademais de ser un dos máis cuantiosos, o 15% do orzamento municipal, o máis importante, sai adiante para dar servicio a máis de 60 veciños e veciñas. Simplemente, a exposición xa fixo a compañeira Gela, concelleira de área, simplemente puntualizar unha serie de cuestións que dixeches, Ana Cristina, porque sí que formei parte das mesas e ata a miña quenda na alcaldía, pois asinei o contrato que traemos hoxe aquí para facer efectivo. Eu creo que falas dende o descoñecemento da carga de traballo que teñen os servicios sociais. Eu creo que tanto eu como os meus compañeiros e compañeiras estamos encantados de que os nosos técnicos e técnicas coñecedores da realidade do noso concello invirtan o seu tempo en elaboración das bases. Ás veces é moi complexo precisamente por esa falla de tempo. Non sei se tuveches oportunidade de falar con elas. Solo darche un sinxelo dato. O informe que se lle pediu tardou 2 meses en elaborarse, dende o 9 de marzo ata o 10 de maio, precisamente por esa carga de traballo que teñen. E máis, recurrimos a unha productividade ben merecida para que ese informe contase ca súa opinión, que é o que quere este equipo de goberno. Dices que na mesa de contratación non había ninguén de servicios sociais. Eu formei parte delas e unha das traballadoras, concretamente, se non me equivoque, senón que me corrixa a secretaria que forma parte da mesma, Pilar Soutelo formaba parte desa mesa. Decídese, ademais, que, bueno, decíades na comisión informativa que non existiu publicidades ofertantes. Non, agora o proceso de vir, xuntarse nunha mesa, abrir plicas, sobres e demais, pois xa non existe. Agora hai unha plataforma que é o Silex e a través desa plataforma se fai o proceso de mesa de contratación totalmente transparente e a que todas as empresas poden acudir porque se convidan para elo. Creo que non vistes o expediente completo. Si ben é certo que hai un erro, como dixo a compañeira Gela, na acta, non vistes a composición das mesas e demais, senón non estarías afirmando con tanta severidade o que acabas de expoñer. E eu creo que realmente o que urxe, porque seguro que estás de acordo conmigo e non defenderás os intereses da Xunta e si os de Salceda, é que se revise o prezo da hora do SAF. Algo que vimos reclamando insistentemente sobre este servicio de atención no fogar, que non quero chamarlle axuda no fogar, que ademais o colectivo de coidadoras e coidadores sempre me corrixe. Servicio de atención no fogar, teñen toda a razón do mundo. Iso é o que urxe, defender os intereses de Salceda e a economía deste concello, cando falamos dun orzamento de casi 2 millóns de euros. A Xunta leva anos sin subir o seu precio. Sigue estancado nos 9,70. Aí se quedou. Seguro que ti estás de acordo conmigo que isto é o que hai que reclamarlle a Xunta para os intereses de Salceda e para os intereses do orzamento municipal. Nada máis. Solamente, non creo que utilice a segunda quenda, creo que é un día importante, un
un contrato sumamente necesario para a nosa veciñanza e que hoxe estou segura de que vai a contar ca unanimidade desta corporación. Gracias. Gracias, Loli. Ana Cristina. Despois das puntualizacións de Gela e Loli, queremos facer nós tamén unha serie de puntualizacións despois das vosas intervencións. En primeiro lugar, recalco, se privatizou e externalizou este proxecto e, como dixen antes, falan porque o fan con palabras e non o expresan con feitos. Por que dicimos isto? Constanos de primeira man que as traballadoras municipais encargadas de servicios sociais elaboraron o pliego, sin embargo, este deixouse no caixón. Como ti dixeches, sí se pide a valoración, pero pide esa valoración dos pliegos que se externalizaron, é dicir, que non os fixeron elas, os fixe unha empresa externa. O único que pedides é a súa valoración, que non é o mismo que elaboralos cando elas son as que realmente traballan e xestionan os servicios sociais a diario neste Concello. Iso en primeiro lugar. E o que sí que é importante é a cuantía que se lle paga a unha empresa externa por facer este proxecto. En canto ao custe hora, que non o tiñas moi claro, son 17,99, ou así o pon o proxecto, Gela. A Xunta de Galicia aporta máis do 50%, é dicir, 9,70, e o resto o fan o Concello e os usuarios de Salceda de Caselas. O importante, como dixemos antes, é que non se renuncien a horas e, sobre todo, que se pague en tempo, en forma a empresa, porque, recalcamos, Socicer estivo sin cobrar de abril a decembro de 2020, cando vos si recibistes este diñeiro por parte da Xunta de Galicia e tamén por parte dos usuarios. Está moi ben falar, defender e demais, pero o que realmente hai que facer é actuar. Iso sí que defender os veciños de Salceda. En canto última puntualización, neste caso, era a primeira ocasión que se podía valorar o plan de igualdade, sen embargo, non se tivo en conta. Outra puntualización que tamén quero facer é que ningún documento, lei, decreto está regulado a porcentaxe que lle corresponde a cada organismo o prezo e a valoración e a aportación que teñen que facer ao servicio de atención ao fogar. Nada máis. Alguna palabra máis? Perdón. Bueno, decir que siempre dijimos que los pliegos técnicos, aparte de que es la parte en el presupuesto de lo más pequeño, se trabajó siempre con lo que ellas habían hecho. No fue de un empezar de cero. Eso ya lo dijimos. La parte económica más costosa fue la memoria económica, que, como comprenderéis, la cuantía del contrato y de la licitación, pues había que garantizar que se hiciera perfectamente y hecho por expertos, por supuesto. Y después, que la Xunta, que rechazar las horas. Lo de rechazar las horas, yo no voy a seguir diciendo que Servicios Sociales es una competencia que tiene la Xunta de Galicia. La dependencia y todo esto lo tiene la Xunta de Galicia. Las horas las tiene que pagar al precio que... Ni siquiera, fíjate, ni siquiera los usuarios pienso que tenían que pagar nada. Ni siquiera los usuarios. Y nada más, eso, que los costes económicos yo creo que están más que justificados con un contrato de esta magnitud. Y nada, seguir pidiéndole a la Xunta que suba el precio hora, que eso pues ayudaría a que, desde luego, ya para vuestro interés siempre en que aceptemos las horas, seguro que si nos subieran el precio y lo ajustaran más a la realidad, aceptaríamos horas. Bueno, eu creo que está debatido o tema. É verdade que volvemos a repetir plenos pasados, xa se falou neste pleno dos pliegos de contratación, xa se deron as explicacións necesarias nunha sesión plenaria de como se fixeron os pliegos de contratación, xa se falou en algunha sesión plenaria máis. Perdona, Ana Cristina. Podemos facer unha última puntualización, como hubo
No, son vouche permitir falar, pero lembro o regulamento, son 5 minutos de cada quenda, 5 minutos na primeira quenda, 3 na segunda e 3 para a promotora do punto, bueno, a promotora do tema, de defender o punto. De todas formas, se queres facer algunha puntualización, xo permito, pero iso, 5 minutos na primeira quenda, 3 na segunda e 3 para a promotora. Leoche, a competencia municipal Lei 13/2008 de servicios sociais se perpetúe e corresponde aos concellos a competencia para crear, xestionar e manter os servicios sociais comunitarios básicos, para puntualizar. E, sobre todo, tamén para dicir que se aproveitou un pouco do traballo máis ben das traballadoras de servicios sociais cando non se empregou os seus pliegos. Movemento Salceda. Non vos aproveitedes de que sexa a miña primeira sesión plenaria, por favor. Alcaldesa, eu estou sendo rigurosa. Non usei nin a miña segunda quenda, vou a facer solo por unha cuestión de... eu entendo que te preocupes por quen elabora as bases, quen informa, pero o debate é defender quen elabora as bases ou sacar o concurso o contrato adiante, Ana Cristina. Xa ches demos as explicacións pertinentes de como se elaboraron. E, ademais, especialmente, defendo todo o proceso porque formei parte del. E sei ata que punto se implicaron e se pediu información a servicios sociais. Parece que podes en dúbida, fixéstelo tamén na comisión, solicitando un informe non preceptivo e incluso insinuando que o procedimento non era o correcto. De verdade, tedes dúbidas de que algo non se fixo ben ou non se fixo o correcto. Aquí vense a defender un dos contratos máis importantes deste Concello e creo que iso é do que nos temos que o que temos que debatir e do que temos que falar. Simplemente quería decir iso. Vou cumplir os meus tempos e as miñas quendas. Bueno, correspóndeme pechar o punto. Eu creo que o importante, como decían as compañeiras do equipo de goberno, o importante é o que traemos aquí hoxe, que é a adxudicación do contrato do SAF. Xa se debatiron en outros plenos todas as cousas que estamos debatindo aquí, dende a aprobación dos pliegos, ao custe da hora e o que aporta cada administración a ese custo e tamén o usuario ou usuaria do servizo. Eu creo que o importante é a aprobación dun contrato que, ademais, supón máis do 10% dos recursos ordinarios do orzamento municipal. Esa é a gran importancia do que traemos hoxe aquí, ademais de que se lle dará estabilidade a un servicio totalmente necesario, indispensable, para que as persoas maiores de Salceda poidan permanecer no seu entorno habitual. E eu creo que é o que debemos destacar hoxe aquí. Eu, vaderme a permitir, si vou agradecer o traballo das traballadoras sociais en todo este proceso, en todo este procedimento, decir que fixeron un traballo excepcional, decir que a validación duns pliegos externos, para min, en opinión deste equipo de goberno, garanten que se houvese feito todo o procedimento como se debe facer co procedimento establecido. Esa validación por parte de servicios sociais dalle ese valor engadido, e co cal o meu agradecemento e o de todo o equipo de goberno ao traballo realizado polas traballadoras sociais deste Concello e polo Departamento de Servicios Sociais. Paso a ler o acordo con a rectificación. Efectivamente, o prezo non é o que comentaba, o prezo da adxudicación do contrato son 17,37 euros, tal como se lee na proposta, que dice: primeiro, adxudicar o contrato de servicio para a prestación de servicio de axuda no fogar, SAF, nas condicións que figuran na súa oferta e as que se detallan nos pregos de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas a Sociser Galicia SLU, Confiz, número B 94051349, polo seguinte prezo: prezo sen IVA 16,70, IBE 0,67 e prezo total 17,37 euros hora. Coas seguintes melloras: bolsa de horas 600 horas anuais, podoloxía horas anuais
156, fisioterapia, horas anuais 104 e perruquería, horas anuais 150. Segundo, dispoñer e aprobar o gasto con cargo a aplicación orzamentaria 231.22.799 para o exercicio 2021. Terceiro, publicar anuncio da adxudicación no perfil de contratante en prazo de 15 días. Cuarto, designar como responsable do contrato a Ángela Ledo Souto, concelleira de Benestar Social. Quinto, notificar a adxudicación aos licitadores que non resultaron adxudicatarios. Sexto, notificar a Sociser Galicia SLU, adxudicatario do contrato, o presente acordo e informarlle que a asinatura do contrato efectuarase de forma electrónica. Sétimo, publicar anuncio de formalización do contrato no perfil do contratante en prazo non superior a 15 días tras a percepción do contrato e co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Oitavo, publicar anuncio da formalización do contrato no Diario Oficial da Unión Europea como moi tarde 10 días despois da formalización do contrato. E noveno, comunicar ao Rexistro de Contratos do sector público os datos básicos do contrato, incluindo a identidade do adxudicatario, o importe da adxudicación, xunto co desglose correspondente do imposto sobre o valor engadido. Votos a favor. Por unanimidade. Pasamos ao punto 3 da convocatoria, expediente 661/2021, convocatoria para a concesión de subvencións dirixidas a axudar aos sectores da hostelería e outras microempresas ante os efectos económicos da COVID-19. Este tema o defenderei eu como responsable da área de comercio e hostelería. Decir que traemos hoxe ao pleno, unha vez que a Deputación de Pontevedra destinou o 1% do seu orzamento provincial a estas axudas, traemos aquí a aprobación das bases para poder repartir a subvención de 26.714,95 euros que lle corresponden a Salceda dese 1% do orzamento da Deputación dentro da liña 2 do Plan Concellos. Serán beneficiarias as persoas autónomas e microempresas ou pequenas empresas que estivesen pechados ou que non tivesen unha baixada de facturación superior ao 30%. Que teñan, outra das condicións é que teñan a actividade en Salceda independentemente do domicilio fiscal que teña esa persoa autónoma ou esa microempresa ou pequena empresa. A destacar tamén que se exime deste requisito o de estar ao corrente nas obrigas tributarias, seguridade social, igual que a administración autonómica ou co Concello. Este requisito sempre era indispensable en todas as subvencións, non só do Concello, sino de todas as administracións, pero neste caso, a Xunta de Galicia amparou que en situacións, nesta situación que estamos vivindo de pandemia sanitaria, se poida quitar como, se poida deixar de exixir como requisito. A contía establecida nestas bases é a de 500 euros por persoa solicitante, autónomo, microempresa ou pequena empresa. Falamos de empresas, como todos sabedes, de hasta 10 persoas traballadoras. O prazo para as solicitudes será de 15 días naturais dende a publicación no Boletín Oficial da provincia. A convocatoria será pública seguindo o procedemento de concurrencia competitiva, de concurrencia non competitiva, perdón. Sabemos que podía haber moitos xeitos de establecer estas subvencións. O que tratamos dentro do equipo de goberno é de que poder facer canto antes ese reparto da cantidade que nos adxudica a Deputación de Pontevedra dentro do Plan Concellos. E o que queremos tamén, a parte de agilizar, é que eliminar esa parte burocrática a que estamos sometendo todas as administracións a un dos sectores máis afectados por esta pandemia, que é o sector do pequeno comercio e, sobre todo, da hostelería.
En Salceda tivemos a sorte de que fomos capaces de ir mantendo o comercio e a hostelería aberta casi todo o tempo, salvo os meses de confinamento polo estado de alarma e salvo un mes este ano 2021. Esperamos e desexamos que isto continue así e espero, pois, dende a Concellería e dende todo o equipo de goberno, ter o apoio para aprobar estas bases de axuda aos sectores máis afectados da pandemia. O Popular. Como di o refrán, máis vale tarde que nunca. A verdade é que nos alegramos de que por fin o Goberno traia algo positivo para o sector afectado pola pandemia. É certo que outras administracións xa van polo tercer plan e aquí estamos aínda aprobando o primer plan de axuda que o Goberno dá a través da subvención que a Diputación lle concede aos concellos. Miren, menos mal que vostedes dicen ser rápidos, áxiles e que traballan as 24 horas do día. 4 meses e medio despois de vostedes ter a notificación da concesión deses 26.000 euros por parte da Diputación, o traen a pleno para aprobar e incorporar o orzamento municipal e aprobar pois a línea de subvencións para que poidan optar as diferentes microempresas e hosteleiros de Salceda. 4 meses e medio despois de ter vostedes a notificación. Pero, bueno, eu entendo que estes meses vostedes estuveron moi ocupadas con outros menesteres importantes para vostede no político, pero non moi importante para os veciños que sufriron e desgraciadamente siguen a sufrir pois esta situación de paro económico e tamén pois de traballo, non? Nós xa por abril do ano pasado, fai 1 ano e 2 meses, lle plantexamos ao Goberno un plan de choque para as familias e negocios de Salceda. Vostedes fixeron caso omiso a ese plantexamento deste grupo maioritario da corporación e nada, ou casi nada do que nos plantexamos por aquel entón, vostedes fixeron caso a esas propostas en positivo, donde lle plantexábamos unha serie de medidas a levar a cabo a medio e curto plazo. Como digo, 1 ano e 2 meses despois, o Goberno Municipal de Salceda nada fixo para axudar a hostelería, para axudar as empresas e os negocios e autónomos do noso concello. Recordo que presentamos unha proposta de exención das taxas en terrazas, presentamos unha exención de taxa de lixo e vados durante o estado de alarma, presentamos a devolución de parte proporcional das taxas vencidas a actividades económicas que debido ao estado de alarma non se teñan realizado, como a apertura de furanchos, plan propio, que lle solicitábamos ao Goberno de Salceda, plan propio municipal de subvencións e bonificacións para os negocios e autónomos máis afectados, e, como digo, nada de nada, ata día de hoxe que traen a este pleno a aprobación desta axuda de 26.000 euros para repartir por cuantía igualitaria de 500 euros para cada un dos solicitantes. Pedíamos tamén para as familias exención das taxas de vados durante o estado de alarma, unha moratoria ata o final de ano de taxas e tributos, respaldamos a medida tomada polo Consorcio de Augas do Louro sobre o aprazamento de tributos en período voluntario de pago e tamén pois, pedíamos un plan propio para as familias máis afectadas e vulnerables polo impacto da COVID. E logo tamén propuxemos pois, que os concelleiros pois nos reduxéramos por aquel entón un 30% que este grupo municipal levou a cabo doando unha cantidade importante nas fechas de Nadal ao Banco de Alimentos deste concello e, polo tanto, cumprimos unha vez máis a palabra dada aos nosos veciños e aos nosos conciudadanos. Como digo, mentre outras administracións levan xa e van polo tercer plan de rescate á hostelería, en Salceda traemos a data 24 de xuño do ano 21, é dicir, 1 ano e 2 meses despois, o primer plan de axudas directas a ese sector. Quero recordar que, en este caso, a Xunta de Galicia aportou xa, a través do primer plan e o segundo plan de rescate, como digo, estamos xa polo terceiro nas solicitudes, 133.000 euros a un total de 56 axudas concedidas a diferentes empresas, autónomos e comercios do sector no noso concello.
máis de 1.400.000 euros na comarca na área metropolitana e máis de 140 millóns a nivel autonómico. Seguro que non é suficiente, seguro que sempre se pode facer máis, pero o que non se pode negar é a rapidez ou a máxima rapidez que se puido levar a cabo ese plan de axudas que tanto e ben agradeceron moito dos afectados. A min, personalmente, e como portavoz deste grupo, pois me entristece que como administración pública máis cercana aos afectados non fosen quen de facelo máis rápido e, sobre todo, cun plan propio. Porque, como se nos reconoceu na comisión, o Concello de fondos propios non aporta ni un só euro a este plan, nin se sumou ao plan da Xunta de Galicia, nin tampouco vai ter un plan propio con fondos propios para este sector. Nada máis. Movemento Salceda. No, simplemente quería formularlle unha pregunta ao portavoz do Partido Popular de Salceda, que ten as competencias en comercio. Mesmo así, voulle a decir o que fixo o Concello, que o Gallá puidese ser moito máis. O Gallá nunca é suficiente. Tamén é certo que hai que ser realistas e durante moitos meses Salceda viviu unha situación de privilexio e non é que o diga eu nin que o digan estes concelleiros e concelleiras, é que os propios comercios e os propios hosteleiros e hosteleiras, ademais de a CISA, o decía. Hubo meses donde, por sorte, non por sorte, porque os datos da COVID non lo permitiron, había moitísimos concellos, ademais dos arredores, que estaban pechados perimetralmente e nós tiñamos a sorte de ter a hostelería aberta. E vos sabedes perfectamente, se non só tedes que preguntalo, que moitos negocios funcionaron máis que nunca. Iso é así. Hai que dar datos reais e non ser catastrofistas sempre porque sí. E cando se aportan datos ou cando se fala de que as cousas non foron ben, hai que decir cantos locais pecharon, cantos abriron, que xente se viu perxudicada. Hai que aportar datos e non titulares grandilocuentes como plan do choque do Partido Popular de Salceda de Caselas. Ese plan de choque que ademais debatimos en un pleno precisamente en plena pandemia COVID, falamos del. Falamos moitísimas veces del. Vostedes queren un plan específico cuantificado? Eu vou a cuantificar de outra maneira. Campañas. Celebráronse ciclos culturais. O Nadal. Noites na rúa. Precisamente pola situación sanitaria que non lo permitiu, cando outros concellos non podían facer absolutamente nada. Iso chamase dinamizar, e iso supón un gasto para as arcas do Concello, ademais dos que estamos encantados de que foran un éxito e de que axudaran a dinamizar ese comercio. Vou a decir tamén outra aportación do Concello, suspensión e eliminación de taxas, falamos da venta ambulante, falamos de furanchos, falamos de terrazas, dende o primeiro momento. É que, se non me equivoco, do Baixo Miño da comarca do Condado para Danta fomos os primeiros en tomar esas medidas, que non é para porse medalla, é simplemente para recordar e contextualizar. Falamos, ademais, de subvencións nominativas. Non sei se lembran vostedes que están por primeira vez nos orzamentos de 2021 se inclúe unha subvención á CISA, precisamente unha asociación que ten unha memoria de actividades e realiza unha función moi importante e dinamizadora no noso Concello. Sí, tamén, aprazamento dos recibos do Consorcio do Louro. E sí, se crearon moitísimos outros servicios. En plena pandemia, un gabinete de psicoloxía, que tamén todo o equipo de goberno está orgulloso de haber creado ese servicio en plena pandemia. No, outros concellos non o tiñan. Hai quen fai apostas concretas, 26.000 euros, 27, 30 e lo repartimos. Bueno, nos temos outra fórmula de apostar. Nesta ocasión, a Deputación destina un diñeiro que nos tratamos de xestionar da mellor forma, seguramente que non perfecta, pero da mellor forma. En todo caso, este Concello demostrou que estaba acontecido asociativo co comercio e ca hostelería. Precisamente, polo que decía antes, os datos nos axudaron por un traballo ben feito gracias á sociedade de Salceda que nos permitiu vivir unha situación pois non tan mala. Eu non digo perfecta, pero non tan mala. E creo que hai que ser realistas cos datos e cas cousas e non soltar titulares grandilocuentes, plan de choque, non fixestes nada. Así non é. Me sobra tempo.
non sei se me permites utilizar o meu turno como responsable da área tamén. Creo que o comentou a compañeira Loli Castiñeira na súa intervención, pero eu vou me ceñir a un par de cousiñas máis. É dicir, este equipo de goberno, eu como concelleira de Comercio, pero todo o equipo, apostamos dende un primer momento por apoiar a hostelería dende a rúa, a pé de calle, como se suele decir. É dicir, tanto a hostelería como o comercio de Salceda tivo o apoio deste equipo de goberno deste Concello dende un primer momento. Hai que en administracións que optan polo reparto directo e polas cantidades as persoas autónomas e as microempresas, este equipo pois decidiu apostar por axudar a dinamizar e a botarlle unha man no día a día. Eu creo que se falas coa maior parte do comercio e da hostelería, sabrás que o que digo é totalmente certo, que estivemos en todo momento ao seu carón, que nunca lle faltou o apoio do Concello para ningunha das iniciativas que tiveron e as que desde este Concello pusemos en marcha. Desde logo, nós vamos a facer o reparto desta cantidade que nos asigna a Diputación, pero aí non vai a quedar a nosa axuda ao comercio nin a hostelería. Nos vamos a poñer en marcha, e de feito xa están establecidas, moitas actividades para axudar a resurdir a hostelería e o comercio local. Ao final, Salceda necesita a dinamización no día a día e necesita que teñamos xente na rúa na medida do posible no que nos lo permita a pandemia para que o comercio teña actividade. E o Concello vai, anuncio agora, sobre todo dende a Concellería, pero de todo o equipo, que vamos a seguir nesa liña. E agora toca a época de resurdir, a época de axudar a sair desta pandemia que esperamos e desexamos que estemos na reta final e oxalá así sexa, toca botar unha man no día a día. E iso é o que fixemos ata agora e o que vamos a seguir facendo. Falaba o compañeiro do Partido Popular de que hai outras administracións que van por a terceira liña. Sí, hai que recordar tamén que a Xunta de Galicia recibiu cantidades importantes do Goberno Central para que poidera poñer en marcha esas liñas e para poder facer o reparto entre a hostelería e o comercio e as microempresas, que lle lembro tamén, como decía a compañeira Loli Castiñeira, que é competencia da Xunta de Galicia. E se falamos desas tres liñas, pois podo dicirlle que a primeira liña foi algo máis cuantiosa que estamos aprobando aquí hoxe, é verdade, é unha administración autonómica. Falamos dunha axuda lineal de 1.200 e 2.000 euros para unha administración autonómica na primeira liña. Na liña 2 hai que lembrar tamén que pedían un mínimo dunha baixada de facturación do 45%, cando nas nosas bases estamos poñendo para aquelas persoas autónomas e microempresas e pequenas empresas que teñan unha baixada de facturación superior ao 30%. Estamos ampliando as posibles persoas ou empresas beneficiarias. E falamos da liña 3 tamén, se quere o compañeiro Partido Popular, que é para aquelas empresas, só aquelas que acrediten deudas. Eu creo que cando se dá a información hai que darla completa. Parabéns, por suposto, a Administración Autonómica por dar esas axudas. Parabéns ao Goberno Central tamén por axudar. Parabéns á Diputación por poñer este 1% a disposición dos sectores económicos máis afectados. Eu creo que todas as administracións debemos colaborar conxuntamente cos sectores máis afectados e, dende logo, o noso vai a ser na mesma liña que ata agora. Estar coas persoas autónomas e coas pequenas empresas no día a día, realización de actividades desde as distintas concellerías e apoio ás actividades que partan tanto da hostelería como do comercio, porque entendemos que é a maneira de axudar a resurdir estes sectores tan afectados pola pandemia. Partido Popular. Está ben que agora o Goberno pregunta a oposición. Oiga, se a competencia, como dice vostede, que non comparto 100%, e da Xunta de Galicia en comercio,
Para que temos unha concelleira delegada en comercio? Para que a temos? Se a competencia de outra administración, según vostedes, que xa digo, non comparto 100%, que para rellenar o currículum, para decir que levamos moitas áreas e que somos eficientísimos, etcétera, etcétera. Oigue, mire, está moi ben todo o que acaban de decir, vocal, algunha das cousas que dixeron nos compartimos e nos sumamos, pero a realidade é a que é. E a realidade é que, mentre xa hai moitos hosteleiros e empresas autónomos levan xa meses que recibiron as axudas, pois, desgraciadamente, por parte do Goberno de Saceda, cero. Directamente cero. Por un lado, dicen que outras administracións optan por un modelo de subvención directa, como, entre comillas, criticando, sin embargo, xa aquí estamos aprobando unha base para axudas directas á hostelería e ao comercio. Lo acaba de decir a señora alcaldesa. Claro, é dicir, moi ben, porque a Xunta recibe cartos de outras administracións, pero resulta que votamos en contra de pedirlle ao Estado o IBI, e logo os tribunales nos dan a razón. Pedimos unha cousa, pero votamos a contraria. Está moi ben, señora Dolores Castiñeira, está moi ben darlle axuda a CISA, por suposto. Por iso este grupo, durante anos e anos e anos, nas alegacións de orzamento, poñíamos unha partida concreta, entre outras asociacións que non tiñan para CISA. E vostede, como membro do Goberno, votaba en contra. Vostede votaba en contra desas axudas a CISA. E agora se enorgullece de que por primeira vez, oiga, bendito sea o día, e nos alegramos. Pero vostede sistemáticamente, xunto cos demais, incluso membro do Partido Socialista en algúns anos de cogoberno, votaban en contra. Votaban en contra da axuda a CISA. En contra, señores Dolores Castiñeira, en contra. Mire, falan vostedes de rebaixas en diferentes taxas de recibos. Por suposto, como do consorcio, claro, por iso hemos tomado a iniciativa e logo vostedes se sumaron. Perfecto, nos alegramos. Hasta se enfadaron que tomaran a iniciativa. Está moi ben. E a adopción das taxas, pero claro que nos plantexamos un plan propio e vostedes non o fixeron. Ou é que outros anos vostedes ou os gobernos diferentes non fixeron actividades en diferentes épocas do ano? Non había actividades no verán antes da COVID, non habría actividades no Nadal antes da COVID, non habría actos para dinamizar as rúas e ter a xente na rúa antes do COVID? Por suposto. Pero todo ese diñeiro que por sorte, entre comillas, ou de sorte, non me malentendan, se aforrou as arcas municipais por non poder celebrar tristemente actos culturais e de festexo, todo ese diñeiro que aforrou o Concello, que é certo que se gastou tamén unha parte en outros servicios para atender a COVID, e que non se poderon destinar fondos propios a ningún plan, vostedes non poderon poñer X euros no plan da Xunta, como fixeron outras administracións, vostedes non se sumaron a ningún plan, a ningún, e non puxeron ni un só euro de fondos propios para axuda directa ás persoas, empresas, autónomos e microempresas afectadas por esta situación. E, por sorte, tamén nos sumamos ás felicitacións de que entre todos fomos capaces de levar o mellor posible en Salceda. Pero iso non significa que a facturación ou consumo se reduxo drásticamente. Hai que falar con eles para saber o que dicen e o que opinan. E, polo tanto, creo que está moi ben aquí dicir o que se dice, pero a realidade é que sufriron e siguen a sufrir pois a baixa do consumo e, polo tanto, toda a axuda é pouca. Nos vamos a votar a favor, a pesar de que, desgraciadamente, chegan tarde vostedes en axudas directas ao noso sector da hostelería e do comercio. Nada máis, gracias. Loli. Gracias, Verónica. Nada, 3 puntualizacións. Formamos parte do consorcio, os 4 concellos máis augas de Galicia. Por lo tanto, tomamos decisións, Santi. Iso é así, non mo estou inventando. A CISA, voto en contra dunha subvención. Dígame vostede que acta parece recollido ese voto en contra dunha subvención a CISA. Tal vez vostede descoñeza ou non se acorde de que o Concello tiña un plan de axuste que non permitía crear máis subvencións nominativas. É así, non me diga que é falso porque é así. E senón, o vindeiro pleno mo trae. O vindeiro pleno mo trae. E só unha cousiña máis que me fai moita gracia, porque temos concelleira de comercio. Isto me recorda unhas declaracións súas que lle escoitei unha vez, porque temos concelleira de turismo cando eu ostentaba turismo, se non tiñamos playa. Hombre, hai que querer un pouquiño máis a Salceda. Non temos playa, pero temos moitísimas outras cousas que amosar. Pois recórdame un pouco a iso. Non temos competencias en comercio, entón, pa que temos concelleira de comercio? Fíxome gracia, recordoume aquilo que decías de min cando era concelleira de turismo, que para que estaba se non tiñamos playas.
hai que querer máis a Salceda. Bueno, eu como concelleira de Comercio decir que eu creo que a hostelería e o pequeno comercio e as empresas de Salceda, todo o sector económico, sabe para que temos unha concelleira de Comercio, sabe que estiven a pé de rúa con eles dende o principio da pandemia antes e seguiremos estando porque creo que agora é o momento de apostar fortemente para que os sectores económicos máis afectados saian desta pandemia. A concelleira de Comercio estivo con eles, a concelleira de Comercio se apoiou nas actividades que eles puxeron en marcha. Se pondrán novas actividades exactamente con fondos propios tamén para axudar neste momento. Volvo a repetir, as axudas directas é unha das fórmulas, o que é a dinamización dos fondos propios investidos no día a día no Concello de Salceda, na hostelería e no comercio é outra forma, e este equipo de goberno vai optar por esa forma como fixemos sempre e como vamos a seguir facendo. Dito isto, paso a ler os puntos do acordo. Primeiro, aprobar a convocatoria para a concesión de subvencións por procedemento de concorrencia non competitiva dirixidas a axudar aos sectores da hostelería e outras microempresas ante os efectos económicos da COVID-19, co texto que figura nas bases anexas á presente proposta de resolución. Segundo, aprobar o gasto de 26.714,95 euros a que ascende o importe da subvención con cargo á partida orzamentaria 433/479. E terceiro, registrar a información a incluir na base de datos nacional de subvencións polos medios electrónicos que esta proporcione, acompañada do texto da convocatoria e do seu extrato. Votos a favor. Por unanimidade. Pasamos ao punto 4 desta convocatoria, expediente 1356/2021, aprobación do proxecto de obras denominado Proxecto de Reforma e Acondicionamento de Vestiarios nas piscinas municipais, fase 2. Defenderá este punto o concelleiro de Deportes, Rubén González. Boas tardes a todas e todos os membros da corporación e tamén aos veciños e veciñas que nos siguen a través da retransmisión telemática. O pasado 26 de abril levamos a pleno un proxecto ambicioso para a piscina municipal no que xa aprobamos a primeira fase que consistía na reforma dos vasos e da praia da piscina. Esta xa foi metida no Plan Concellos 2021 para a súa execución e desenrolo, polo que queremos, se non lo aceptan, sacalo adiante ao largo deste ano. Hoxe, sin embargo, aquí o que buscamos é a aprobación do proxecto de reforma e acondicionamento dos vestuarios das piscinas municipais. É unha obra de reforma integral da edificación existente buscando maior amplitude de calidade espacial. Contempla a sustitución completa das instalacións de fontanería, saneamento, electricidade e iluminación. No tocante a fontanería, inclúe a produción de agua quente sanitaria con apoio solar, buscando enerxías así renovables, e sumado tamén a bombas de calor aerotérmicas. O ter unha escasa altura a actual instalación nos vestuarios de solo 2,16 metros, complétase a demolición do forzado horizontal do teito destas edificacións e das divisións interiores dos vestuarios, para así executar unha nova cuberta máis lixeira que cubrirá tamén o corredor exterior que dá acceso a diferentes dependencias e dotará dunha calidade especial superior á actual. Esta mesma proporcionará un novo sistema de iluminación natural mediante a disposición de amplios vans acristalados na fachada nordés que permitirán tamén unha correcta iluminación natural e que estará apoiada por instalación de ventilación mecánica. Mantense a enfermería no local que ocupa actualmente e modifícase a distribución interior dos vestuarios, dispoñendo en ambos dunhas cabinas que permitirán uso aos menores acompañados polos seus responsables, independentemente do xénero destes últimos. Así mesmo, créase un aseo vestiario completamente adaptado para o uso de persoas con mobilidade reducida e amplíase a edificación no seu
Testero Sureste coa construción dun almacén para poder coller, guardar todo o que normalmente ali nos fai falta, xa sea para cursos, para monitores, para os socorristas e demais. Os informes e o orzamento base de licitación, os informes son favorables, perdón, e o orzamento base de licitación é da cantidade de 135.177,81 euros, IBE do 21% incluído, que ascende este IBE a 23.460,61 euros e o presuposto sen IBE son 111.717,20 euros. Nada máis, gracias. Partido Popular, Primitivo. Boas noites a todos. Bueno, antes de para que non se me esqueza ao comentalo, pois estamos, xa anuncio que estamos de acordo co proxecto en sí. Pero, bueno, estiven revisando tanto o proxecto, a fase 2 da piscina, que incluye vestiarios, tamén o que se aprobou anteriormente, como a fase 1, e atopo que falta algo, que falta algo moi importante neses proxectos que vostedes non contemplan en ninguna das fases. Que se vai a facer coas RANs? Esas RANs que amenizan as noites e os soños dos veciños do redor. Vostedes toman a coña, pero que cando vostedes empecen a facer as obras, algunhas destas RANs xa estarán empadroadas na Rúa Gándara, e que xa son varias generacións de RANs, sabes? Ou terán sorte se Medio Ambiente ou o Seprona non lles exixen un estudio de impacto ambiental dado o ecosistema que ali se creou. Non entendo como se pode ter unhas instalacións tan abandonadas. A RAN entrou en setembro do 19 e vostedes van a desaloxalas en abril do 22, máis ou menos. 3 anos que vamos a ter RANs ali. Comunicado conxunto que outros concellos que non abren pola pandemia as piscinas municipais. E os que abren? Por que nos non abrimos? E os que abren? Cidade dos nenos, falamos moito, de Francesco Tonuzzi. Baby boom. A maior natalidade de media de natalidade. A idade máis baixa, a media de idade máis baixa xunto con concellos como Ames en Galicia, non? Cidade dos nenos sen piscina no verán. Por qué? Porque non se fixeron os traballos a tempo, como outras cousas. Como foi o Paces, tuvemos que votalo aprobalo no último día a prisa correndo, a obra da Praza de Abastos prácticamente sen prazo po contratista despois de máis de 8 meses coa subvención aprobada, e así vamos, improvisando, sen planificación, ata que pasa o que pasa, que, bueno, que sen excusas, e os nenos, pois, sen a posibilidade de disfrutar dunhas piscinas este ano. Pandemia, excusa barata. Para subirlle, para que se lle suban os impostos a xente, non temos en conta que estamos en pandemia. Pero, para reducir o servizo, por exemplo, da piscina municipal, sí, cuidado. Estamos en pandemia, hai que guardar as medidas COVID, pero, ainda así, non entendo por que outros concellos si abren. Alguén dixo aquí neste pleno que os impostos son para dar servicios á veciñanza, que necesitamos recaudar impostos para dar servicios á veciñanza. Pois mire, estamos no momento adecuado, o sablazo máis grande aos petos dos salcedenses, os orzamentos máis grandes de toda a historia de Salceda, e cerramos a piscina, con todos os nenos que se deixarlle unha opción de disfrute. E xa rebundando de axudas á hostelería, que falaus aquí fai un momentiño, que apoiamos e tal, vostedes pensaron na economía que crean a piscina no seu entorno? Digo eu, neses locales onde o neno compra un xelado, unha Coca-Cola, ese gasto que se fai é que realmente potencia esa zona do Parque da Gándara. Non, tomas a decisión porque seguramente é moi complicado por personal para que se cumplan as medidas COVID. Entón, non facemos o esforzo, non é interesante. Esa forma de axudar a hostelería que estaban promulgando vostedes fai un momento. Sabe que pasa? Ese gasto vais a facer noutro concello que sí teña as instalacións abertas. Sí, vais pasar.
E o pior de todo, o que se poida desplazar a praia ou a outros concellos. Pero os que non teñan medios van po caselas, que leva pouca agua. Bueno, tamén hai rans ali, non? Bueno, moitas gracias pola primeira. Rubén. Bueno, precisamente o proxecto ambicioso de coller e reformar a piscina é para poder coller e finalizar pois, o Parque da Gándara e darlle pois, máis futuro económico a toda a zona. O sea, estamos iniciando a primeira fase, agora le damos a aprobación do segundo e o que se quere conseguir que aquilo que sea un espacio bastante ben para poder coller e que todo o entorno se vea favorecido. Despois, en canto ao comunicado e a decisión, un pouco decirche que as medidas impostas polo Ministerio de Sanidade e pola Xunta de Galicia en base ás restriccións que nos colocaron, como a apertura de control de aforo, mantendo distancia de seguridade, quendas e reserva con cita previa, limpieza e desinfección despois de cada uso, o cal conlevaría esas tarefas fosen no mismo servicio e incluso ao momento de lecer terían que coller salir para fora, o control de toda iso tal, é o que nos fai coller e por responsabilidade sanitaria tomas esa decisión, desexando que, claro, que todo isto da evolución que temos do COVID, que dentro de pouco tempo podamos querer abrir sin restriccións. O que fagan outros concellos, pois non sei como cumplirán todas as normas, pero a min non me atinxe, e menos o equipo do goberno. Pouco máis. Gracias. Novamente, Salceda. Non. Primitivo, queres outra vez? Gracias. Home, a ver, non quero pôr na vosa boca o de tema de que os que están abrindo as piscinas son irresponsables. Porque casi se va... No, a mellor os que están facendo as piscinas, as que abren esas instalacións para que, sobre todo, os nenos disfruten delas, preocúpanse de facer as cousas ben, quero dicir, de tomar esa serie de medidas, de seguir os protocolos COVID, porque Salvaterra vale non, pero mos sí, en Portugal hai piscinas cubertas funcionando, piscinas cubertas, que son espacios cerrados. Eu entendo que pode dar chollo, pero ao final é un servizo pois lúdico, volve a incidir, se falamos tanto de que Salceda o Baby Boom e deixámolos en unha das actividades básicas, neste caso para o verán. Eu creo que se equivocan. Volvo a decir, creo que non tuveron, desde o Arran entrou en agosto, en setembro de 19, e ali sigue. Cortaron a erva un pouquiño máis, pero ali sigue. Non sei, se non tuveron todo este tempo para facer algún acondicionamento, o ano pasado estuveron pechadas, pero non, o sea, deixamos pasar o 2021 que cando máis falta lle fai aos rapaces despois de ter todas esas restriccións que tuveron nas aulas de poderse esparcir con control, iso sí, pero o Concello non lle axuda nada. E por último, volvo a incidir, a piscina xera unha economía circular. Eu vivín durante varios anos en frente ao Parque da Gándara e o bullicio que se bebía ali, gominolas, Coca-Colas, aqueles bares traballaban con esa xente. Este ano, non. Gracias, Verónica. Ben, eu creo que, bueno, eu a verdad que esperaba cando votabas algo en falta, pensei que votarías a fase 3 da zona de máquinas, pensei que a verdade, agradezo a túa exposición destendida, pero eu pensei que viñas votando de menos a fase 3, que traeremos tamén a aprobación plenaria en canto teñamos o proxecto rematado. Decir que a normalidade, desgraciadamente, a normalidade desta pandemia non pode ser completa neste verán, e aproboteis na publicación que acaba de facer a Xunta de Galicia, no anuncio que acaba de facer a Xunta de Galicia, de que avanza na toma de medidas sanitarias e de disminución de aforos e a apertura de unhas actividades en casi todos os eidos. En cambio, nos aforos da piscina seguimos mantendo a do ano pasado, co cal eu entendo que a Xunta, ao igual que nós, ten en mente que non é
un sector ou unha actividade que deberíamos abrir tan a lixeira nin sen ter a responsabilidade sanitaria da que comentaba o compañeiro de Deportes Rubén. Eu creo que se a Xunta abrise e tivese ese avance como está tendo noutros sectores como de hostelería e outros na apertura de aforos, na relaxación de medidas sanitarias, quizáis os concellos poderíamos asumir esa apertura de forma eficiente. Creo que non podemos, creo que por encima de todo ten que primar a responsabilidade sanitaria e ten que primar o cuidado das persoas. Dito isto, pasamos a ler os acordos. Perdón, Loli, como comentaches antes que non, pensei que non... Disculpa. Non te preocupes, porque entendía que a miña primeira quenda podía usala perfectamente Rubén, pero esta segunda sí que me gustaría, pero para algo moi breve. Decir ya tivo que precisamente... Bueno, decirche que estuveche moi ingenioso co da RA, está moi ben que nos faga rir, tivo. Sí, seino, e algún veciño da Gándara mo dixo, ademais. A veces ao lado das casas tamén hai pozas e se escoitan, eu creo que ao final non é tan... É bonito, non? Vamos, que estuveche moi ingenioso, que me gustou. Que me gustou moito o teu inxenio. E nos fixeches, estás moi ingenioso. Nada, simplemente, non te preocupes, simplemente unha cousiña, precisamente porque os nenos e nenas de Salceda nos preocupa, traemos este pleno, un proxecto que eu creo que é sumamente ambicioso. De feito, é tan ambicioso que hubo que separalo en 3 fases porque é imposible asumilo económicamente de golpe. Creo que este proxecto que fai é mellorar unhas instalacións municipais e unhas piscinas para eses nenos e nenas que sí, pois non van poder disfrutar das piscinas este ano, pero máis tarde que cedo, e ademais se acaba de anuncialo Carmela Silva en rolda de prensa a aprobación da primeira fase, creo que eran en torno aos 141.000 euros, mañá realizase esa xunta, de que se aprobarán diferentes proxectos da provincia, entre eles, e ademais mencionouno expresamente, o proxecto a primeira fase do proxecto de mellora de piscinas municipais no noso concello. Eu creo que iso é o que importa. Si ben é certo que causamos en prexuicio este ano, comezaremos agora o proceso de licitación e posteriormente de contratación para que teñan unhas instalacións de primeiras e ademais preparadas para o futuro, por si temos a mala sorte de que esta situación volva a acontecer, estar preparados para elo. Ben, recordar simplemente que ese proxecto completo, as 3 fases, e da que nos quedaría aprobar a terceira, ronda os 350.000 euros, como decía antes a compañeira Loli Castiñeira, un proxecto ambicioso que oxalá tivésemos a financiación para leválo a cabo e oxalá tivésemos a financiación moito antes. Temos que ir repartindo en fases. A primeira pois se quitará a licitación no menor tempo posible e volvemos a insistir. O importante hoxe que traemos aquí é un proxecto para rehabilitar unha piscina que leva moitísimo tempo en Salceda e que necesitaba unha rehabilitación integral. Oxalá tocaremos todas as portas de todas as administracións posibles e tiraremos dos fondos propios que poidamos para intentar levar canto antes as 3 fases. Empezaremos pola dos vasos e esperemos que sexa que o ano que ven os nenos e nenas teñan o disfrute da piscina. E insisto, non só é cuestión de obras, é cuestión de responsabilidade sanitaria e de responsabilidade de cuidar, que a responsabilidade que ten este goberno municipal de cuidar das persoas, dos veciños e das veciñas, dos nenos e das nenas de Salceda. Paso a ler o acordo. Primeiro, aprobar o proxecto de obras denominado Proxecto de Reforma e Acondicionamento de Vestiarios nas Piscinas Municipais fase 2, redactado polos arquitectos Miguel Ángel Rodríguez Varela e Rocío Bernardes Fernández, asinado en maio de 2021.
cun orzamento base de licitación de 135.177,81 euros, IBE do 21% incluído, ascendendo o IBE a 23.460,61 euros e o presuposto sen IBE a 111.717,20 euros. Segundo, que leve a cabo o reformulado do proxecto de obras de conformidade co artigo 236 da Lei de Contratos do Sector Público. Votos a favor. Por unanimidade. Pasamos ao punto 5 desta convocatoria, que é o expediente 1354/2021, declaración de especial interese ou utilidade municipal. Melloras no abastecemento de auga no barrio Rega da Lama, en San Esteban de Budiño. Vai a defender este punto Miguel, porque foi o que levou esta obra, aunque agora a concelleira de Vías e Obras é a compañeira Loli Castiñeira. Miguel. Ahora ben, ainda non estamos nada prácticos con estes aparatos. Bueno, boas tardes, casi noites aos compañeros da Corporación e aos veciños que nos siguen estas horas. Como acaba de decir a alcaldesa Verónica, pois Concellería de Obras ahora mesmo xa está en mans de Loli Castiñeira, despois dunha reorganización interna que fixemos en Movemento Salceda dentro do goberno, pero esta obra, como ben dices, pois leveina eu desde o principio e vou defender eu. A obra é unha obra moi sencilla, non ten dificultade. Trátase de declarar de utilidade pública ou de utilidade municipal a instalación dunha mangueira nova no barrio da Rega da Lama. Sabedes que este barrio está un pouco repartido entre Salceda e Porriño, está ali no límite, hai casas en Salceda e casas en Porriño no mesmo barrio. Entón, a raíz dunhas obras que se fixeron ali de canalizacións de aguas que fixo o Concello de Porriño, para canalizar as aguas que veñen desde a rotonda do bar Volante, todo pola parte de atrás, por aquele camiño que daba acceso á antigua Rubiera, que agora son os almacenes de Amazon. Canalizar todas esas aguas, pois fíxose toda a canalización pola carretera hasta o término municipal de Salceda e incluso se avanzou en Salceda pois varios centos de metros. A obra executouna toda o Concello de Porriño. E a partir de aí, como había que canalizar as aguas que salían por esa tubaxe unha tubaxe de 30 centímetros, había que canalizalas hasta o rego que lle chaman ali a levada ou a lobada, que é o regadío que ven desde o río Becerreira e rega toda a zona do Cerquido. Para canalizar as aguas hasta ali nos comprometémonos a hormigonar unha cuneta, un tramo moi pequeno, sobre 100 metros ou algo menos incluso, sobre 100 metros. E canalizalas hasta esta levada e tal. Entón, a Comunidade de Aguas de Budiño pediunos para meter unha mangueira nova, porque aquí tiñan que entraba por Porriño, incluso rompíalle continuamente, pediunos para meter esta mangueira nova que cruza por debaixo da vía do tren, estaba ali nunha arqueta, e aproveitaron a obra esta. A partir de aí, a partir da obra de hormigonado desta cuneta, eles queren continuar con unha mangueira pois hacia dúas casas que lle quedan ali na parte alta do parque, que é o Parque Público Municipal, o resalido municipal que hai ali en Rega da Lama, que todos conoceredes. Queren levála por ali arriba para dar servicio ali a un par de casas que están xa no límite de Porriño, pero son de Budiño. Este o proxectiño que les traen aquí, fixeron a comunicación previa de obra e solicitan a bonificación que declaremos no pleno de utilidade pública ou non sei exactamente a denominación, utilidade municipal, interese utilidade municipal, non? Que o declaremos aquí para poder acceder a esa bonificación no inicio, na parte que lle corresponde do imposto, esa bonificación do 95% máximo que temos aprobado aquí en pleno. Sabedes que agora esta obra, por suposto, pagan a eles toda, excepto o hormigonado da cuneta que o paga o Concello. Sabedes que a partir de ahora as comunidades de aguas parroquiais teñen unha subvención municipal aprobada nos orzamentos últimos
que vos votastes en contra, unha subvención de 30.000 euros para extraídas de aguas. Hasta ahora, pois, axudábamos co que podíamos, con palas, axudábamos con material municipal, e agora van ter xa reglado, ano tras ano, pois, unha subvención de 30.000 euros aprobada nos orzamentos. Nada máis, Verónica. Gracias, Miguel. A verdade é que o que traemos aquí é a aprobación desa bonificación do 95%. Quixemos que Miguel dese explicacións do que se estaba facendo ali, porque na comisión informativa os compañeros do Partido Popular pediron esas explicacións, pero realmente o que aprobamos aquí pois é esa bonificación de todos os xeitos. Pasolle a palabra a Primitivo. Gracias, Verónica. Miguel, vasme perdonar que quería contestar a túa última intervención no punto anterior. Como sabía que tiña 5 minutos e íbame sobrar, pois non che pedín a palabra e así vasme permitir salirme do punto un momentiño. É que incidides no que por responsabilidade e por seguridade sanitaria. Entón, que pasa cos outros concellos? Somos sinvergüenzas? A ver se me entendes. Porque responsabilidade, eu creo que os demais, o que pasa é que sabrán facer as cousas. Ou a mellor vos non o sabedes facer. Quero decir, porque decir que por responsabilidade encher a boca con esas palabras é menospreciar aos outros que intentan dar un servicio aos veciños. Simplemente era iso. E despois, a Xunta, mira que se pronuncia Xunta aquí nas actas, Dios mío, pero para iso xa está Caballero en Vigo, e que botou a culpa hasta de que non se abrían as piscinas a Xunta. Dios mío, intentou aí no medio. Pero bueno, era simplemente puntualizalo. E non, acabo, non fan falta os 5 minutos, Alex, non te preocupes. Xa acabo. Miguel, sí, o tema da, evidentemente, pois, un 95% para reducir o imposto de ICI, un 95% para esta obra, ten todo o sentido. De feito, é un 95, non é un 50, porque gracias á proposta do PP no seu momento, incrementamos un 45% a bonificación. Senón, seguiría sendo un 50. Cando decías antes de que votamos en contra, ti tamén eres un pouco mentideiro, porque non votamos en contra dos orzamentos, non de subvencionar as comunidades de auga. Por iso que, non, digoche de mentideiro porque ti o dixeches outro día, non o tomes a mal tampouco, como eu non o tomei. Gracias. Bueno, insisto, queres responder, Miguel? No. Insisto, bueno, bueno, insisto que en relación co punto anterior, o importante é que traemos a pleno a segunda fase das piscinas. A primeira xa se aprobou, xa temos a financiación e oxalá logremos levar o proxecto, poder desenvolver as 3 fases de rehabilitación dunhas instalacións que o precisan e que son necesarias para os nenos e nenas de Salceda. En canto a este punto, nada máis, sempre estamos de acordo neste tipo de puntos. Temos claro que está declarado o interese, bueno, que é de interese municipal esta obra. Paso a ler os puntos do acordo. En primeiro, que se declare especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais ás obras menores consistentes nas melloras no abastecemento de auga no barrio Rega da Lama en San Esteva de Budiño, incluídas no expediente número 1354/2021 a solicitud de Alberto Pereiro Lueiro en representación da Comunidade de Traída de Augas de San Esteva de Budiño, mediante escrito recibido en data 14/6/2021, registro número 2021-E-RC-2823. Segundo, recoñecer a bonificación do 95% do imposto sobre construcións, instalacións e obras por entender debidamente justificada a causa do beneficio en virtude do disposto
na ordenanza fiscal do devandito imposto, amparada no artigo 103.2.a do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo. Terceiro, notificar esta resolución ao interesado con indicación dos recursos que procedan. Votos a favor por unanimidade. Pasamos ao apartado B, actividade de control, que é a de acción de contas no punto 6, da acción de conta de decretos dende o número 2021-0508 de 26 de abril ata o número 2021-743 de 18 de xuño. Punto 7, da acción de conta dos decretos da Alcaldía de reorganización do equipo de goberno. E punto 8, da acción de conta dos escritos de modificación de iba a darvos a palabra ao rematar os tres da accións de contas, pero como queira. Da acción de conta dos escritos de modificación de portavoces dos grupos políticos Movemento Salceda e PSDG-PSOE. Como sabedes, a dación de contas non ten turno de palabra, pero, por suposto, se alguén quere decir algo, Joaquín. Ben, boas tardes, noites. A ver, simplemente, a ver se nos poden aclarar aquí nun decreto con respecto que a modificación das delegacións de área, do decreto de 742, firmado pola actual alcaldesa Verónica Torón. No decreto, dice, vou ler textual, resolvo. Primeiro, modificar as delegacións de atribucións realizadas nos membros do equipo de goberno nos seguintes termos. Persoal, vías e obras, coordinación de proxectos e igualdade, María Dolores Castiñeira Alén. E uns párrafos máis abaixo, pon, corresponderán á alcaldía as áreas de persoal, igualdade e cooperación de proxectos. Entón, non sabemos se esta é unha delegación compartida ou que a esa alcaldesa non quer deixar as delegacións. Entón, a ver se nos poden aclarar isto. Eu, por seguir co tono agradable deste pleno, aquí neste equipo de goberno he compartido todo, pero debe ser un erro na transcripción do decreto. Por suposto, esta alcaldesa seguirá coas áreas que levaba ata agora, que participación veciñal, urbanismo, emprego, formación, comercio e industria, e a compañeira Loli Castiñeira levará as áreas de persoal, coordinación de proxectos e igualdade que levaba ata agora, e, ademais, vías e obras. Pois, simplemente, como dicía antes, a esa alcaldesa, que nós que non lemos o expediente da axuda ao fogar, que é de máis de 1000 páxinas, esta é unha páxina sola, firmada pola alcaldesa, entón ustedes sí que non miran nada, porque esta é unha páxina sola. Está ben claro. Gracias, alcaldesa. Bueno, eu creo que hai erros de escritura en calquer momento. Os decretos son preparados, a alcaldesa os firma. Se houve unha duplicidade dunha liña, que é o caso, creo que é un erro que tampouco se ten por que ter en conta, pero non se preocupe o compañeiro do Partido Popular, que o rectificaremos en canto nos sexa posible. Pasado estes puntos de dación de contas, o seguinte o apartado C, de rogos e preguntas. Mocións dos grupos políticos, que creo que non hai ningunha, e pasamos ao apartado C de rogos e preguntas. Partido Popular. Noelia, perdón, que non te mira. Noelia. Gracias. Bueno, o meu é un rogo, vale? Boas tardes, noites a todos e a todos, os veciños que nos ven desde as súas casas. Ben, dado que o remate do curso 2020-2021 foi esta semana, e sabendo as necesidades de reformas de cada centro educativo que temos en Salceda, rogamos que neste período de descanso educativo se leven a cabo as reformas que vos fan chegar cada centro, e non esperar a que se deterioren máis e o gasto sexa maior, como é o caso da unitaria de Picoña, unha aula que foi pintada hai, se mal non recordo, pouco máis de 2 anos,
e na que xa hai paredes con humidade, por non arranxar o tellado que tanto ven demandando a súa tutora. Poño, por exemplo, porque tivemos recentemente a reunión de fin de curso coa titora e nos comentou esa necesidade, ademais de outra. E pedímolo agora, precisamente, pois para que se fagan as obras cando non este o curso iniciado e non pase como nas piscinas municipais, que logo se poñe de excusa a pandemia. Gracias. Atendemos, gracias Noelia, atendemos os rogos, e ben é verdade que sempre se levan a cabo no verán todas as peticións que realizan as diferentes aulas, se ben é verdade que o Tellado do Torrón temos o proxecto aprobado, pero non se vai a poder realizar aínda neste verán en canto teñamos o de Picoña, perdón, teñamos a financiación para ela, que será canto antes, e a nosa prioridade, e o temos como marcado como prioridade número 1 en canto sexa posible. Perdona, no, decía cho de Picoña, pero sei que outras unitarias tamén teñen, Puxen este exemplo porque me constaba nada máis. Como che decía, a Concelleira de Educación, ademais estes días lle meteron peticións, está en contacto sempre con todas as direccións dos colexios, sempre se fan no verán todos eses asustes. Hai obras un pouco máis importantes, como pode ser o tellado, que é unha prioridade en canto poidamos facelo se levar a cabo. Sí, eu teño unha. Respecto sobre o procedimento simplificado de evaluación colectiva, queremos saber se realmente o Concello recibiu unha comunicación por escrito do oral respecto do deferimento dos atrasos por anualidades. Respondo eu, non recibimos nada por escrito e precisamente esta semana volvín chamar para reclamar esa resposta por escrito e me dixeron que aínda non teñen, aínda non consta en oral os ficheiros dos atrasos, por iso aínda ni siquiera nos deron unha resposta, que posiblemente iso sexa cara a final de ano. Atrasos non van a ir co padrón do IBI, si esa é a pregunta. O sea, os atrasos non se van a emitir ao mesmo tempo que as liquidacións da anualidade. Entendo que se dixeron para final de ano porque darían unha data en concreto. Algunha pregunta máis? Tivo? Bueno, a miña pregunta son dúas, pero están encadenadas e relacionadas. Mire, en que estado están as obras da Praza de Abastos? Pregunto tamén se están creando algún tipo de interferencias cos usuarios, comerciantes, por culpa das obras en sí, ruído, pó ou algo que lle conste, ou todo vai conforme o previsto? Graciñas. A esta pregunta vouche responder eu. As obras de Abasto ou as obras da Praza de Abasto están a punto de finalizar. O que é a obra subvencionada queda rematada mañá. Creo que molestias, eu estuve en todos os días, senón nestes últimos 30 días, creo que visitei a Praza de Abastos 25. Sei que o director de obra estivo a diario ali. Eu creo que falei cos praceiros e con moitos dos usuarios e usuarias da Praza de Abastos, salvo o primer día que tivemos que empezar nun mércores por cuestión da andamiase que necesitábamos empezar, salvo esa mañá que fixeron un pouco de ruido, as obras se desenvolveron con total normalidade e sin problema ningún. Pois nada, agradecer que o voto no deste meu primeiro pleno como presidenta. Moitas gracias e pechamos a sesión.